Pero hoxe ímolo vivir de verdade nese viveiro ante o Berce, que ese gran Belén. Pois quen non lo vai contar? O Bernardo noso compañero Montaña. Bernardo xa estará por ali. Bernardo. Estou por aquí xa, Lucía, Juan. Ademais de ser coñecido, como ben sabedes, Viveiro pola súa Semana Santa, declarada de interese turístico internacional, polo Resurrection Fest, ou pola Romaría do Naseiro, ou Romaxe do Bo Santar, declaradas de interese turístico nacional, este Belén, como ben dicides, a tamaño natural, con case 100 de figuras, tamén lle está a dar a Viveiro unha zona mundial. Milleiros de visitantes pasan durante estas datas por aquí e nós non íamos ser menos. Por certo, lembramos antes de nada, antes de percorrer este Belén de figuras a tamaño natural, que hoxe aquí Galicia ten de sorteo, de regalo para a fidelidade da nosa audiencia, un lote de viños espumosos Valtea, por cortesía de Galicia Calidade, chamando un sábado máis, xa o saben, 988-98-4747, 988-98-4747. Por certo, o Belén está, como poden comprobar, na contorna da igrexa de Santa María do Campo, e os viveirenses están que non caben de gozo, a que non, Obdulia, estades orgullosísimos. Pois sí, a verdade é que é un Belén precioso, que empezou con unhas poucas figuras, pero agora vai, bueno... O neto Julián non lle dá para ver todo. No, porque ademais veño enseñarlle as galiñas e os cerditos que hai por aí a tamaño natural. Poderei falar con él? No, porque é moi pequeno. Julián, que queres ver? Onde queres ir? Quer ir ver as cigüeñas. Quer ir... Sí. Ademais xa non llas podemos nombrar porque escapa correndo. Claro. Figuras en movimento, recreadas todas as estampas. Sí, e non sei se viste de os coellos e as galiñas porque están, bueno, exactas, Recomendas, mira, talío. Ai, sí. Temos 3 horas de programa en directo para facer un percorrido por todo Belén. Pois están preciosas. Eu non podo esperar máis. Vouche deixar, marcha. Moitísimas grazas, Odulia, a gozar. Estes visitantes da Coruña veñan para aquí. Da Coruña cidade, non? Do Burgo, máis ou menos, sí. E que fan aquí hoxe? Pois viñamos a dar... Que a familia me rodee, tendo de fondo, por certo, este martelo de pilón. Lembramos como funcionaba o martelo de pilón ou non? Nós de Mondoñedo. Ai, de Mondoñedo. Meus pais Coruña, nós Mondoñedo. Sí. Amigo, que facedes aquí hoxe? Viñamos Pero- aquí o Belén, moi bonito, entonces, pois... Dar unha volta para cambiar. Que é moi guapo o Belén este. Que na chamara a atención, non? Sí, precioso, ademais. Lembrades, sodes moi novos, non? Para lembrar como funcionaba o martelo de pilón. Mirade, a tina enchíase con auga, elevaba e cando baixaba no xunque, catapum. Efectivamente, moi novos ainda somos. Pero está todo natural, todo moi guapo. Todo moi ben. Por Mondoñedo, que tal todo? Moi ben. Moita auga. Puxo ali a San Lucas, preciosas. San Lucas estivemos, hoxe toca Viveiro, que tamén é unha terra ben fermosa. Comestes por aquí ou non? Sí, comemos aquí, sí. Onde? Eu fui comer a Covas. Que comestes? Pescada? De celeiro ou non? No, comemos, uns entremesitos de jamones ibéricos e algo máis. Teño un morro preguntando que come a xente. Calquera... Non fago ben. E le dou un saludo a mis amigos de La Coruña. A Manuel Bartlanques e la familia. Moi ben, un saúdo queda... Por certo, agora para baixar eses entremesiños de ibéricos, tedes 2 kilómetros de Belén para patear. O Viveiro que é moi grande. Bueno, o Belén é moi grande, é moi guapo, a verdade. Recomendamos para vir aquí. Te vas a Covas, que está moi bien, moi bonito, me gusta. Que intereses tes ti en Covas, que agora estamos no Belén de Viveiro? Bueno, Belén, pero claro, tú me dices vamos a comer, vamos, yo comí en Covas porque me gusta Covas y me gusta Ibero, pero me gusta Covas tamén. Arriba o Burgo. Mondoñedo. Por que? De paso que veñen a Viveiro, que veñan por Mondoñedo. Que lle vostede a eles? É meu pai. E como foches dar a Mondoñedo logo? Xa ves, collen a muller ali. Como se chama pequena? Kira. Kira, gusta cho Belén? Dille, hola. Ui, que vergonza. Bueno, marchade familia, marchade, gozade da tarde, de acordo? Un placer coñecelos. E bo Nadal. Ainda vou ver a Louzao, ver a Checho e Salva que están ali actuando. Pois veña, correndo, actuación. Tedes plan completiño de tarde, grazas a vostedes. Maravilla esta xente. A ver este amigo que ven por aquí, se lle podemos preguntar. Boas tardes. Que tal estamos? Ben. De onde é vostede? De Pontenova. Anda. Sí. Hermosa terra tamén. Boa xente. Ai, que sí. E que, como viñeches ata aquí hoxe? A gozar do sábado? Ah, vives aquí? Sí. Empezaches agora a ver o Belén? Sí, estuve dándolle un Tes vistazo. 2 kilómetros para percorrer. Sí. Con figuras a tamaño real, case 100. E algunhas en movimento como aquí o Ferreiro. Non che adianto máis, o resto tes que velo ti. Un placer, graciñas, Lucía, Juan, coñecedes o Belén? Pois aínda non. Ou ide subir?
Eu A ver, su- aquí ir. Eu subí un cachiño por Eu aquí, non claro. fun. É fermoso, Pero despois que imos. hai moito percorrido, temos tarde de abondo para velo. Efectivamente, tarde de abondo tamén Visitar para este Belén, bailar. ademais, ainda vai quedar moito tempo. É unha boa excusa para resgardarse no Belén. Xa vimos o Bernardo no Belén, verémolo máis veces, pero como se monta todo isto? Ui, bueno, leva moito traballiño, porque son 2 kilómetros de Belén. Podemos velo? Hai que armar un Belén, claro. Hai que armalo, ímolo ver. Benvidos a Viveiro Antoberce, un Belén totalmente diferente, con figuras a tamaño natural, que en cada esquina encontras ilusión. Unha iniciativa que xa fai moitos anos que se iniciou, foi promovida un pouco pola Asociación de Comerciantes, a organiza unha asociación, dous dos que están no equipo somos escaparatistas, nos damos moitas licencias con respecto á época, á vestimenta, que seña fácil de guardar, que seña fácil de reparar, que seña fácil de montar, todo, non? Este Belén conta con unhas dimensións de aproximadamente 2.000 metros cuadrados. Recreamos, por unha parte, o agro, a pesca, porque estamos moi relacionados, temos celeiro aí ao lado, campeones de merluza, non? O alfarero, o carpinteiro, panadeiro, todo o que se nos vai ocurrindo e nos permite o tempo e o presupuesto. Yes, it's Christmas, thank God it's Christmas. Algúnas das figuras que participan no Belén teñen movimento. Aquí temos o ferreiro. Aquí temos o cagoné, é unha figura de serie, non? Entón, nosotros tamén a quixemos recrear. Materiales moi diversos, moitas figuras que son simplemente tallas de por spán con poliéster por encima. Hai telas de moitos sitios, porque, por exemplo, as dos reis, trouxémolas dun viaxe que fomos a Marruecos, digamos que a combinación chuvia, sol, auga, bueno, todo eso fai que se deterioren moito. Entonces, sempre buscamos telas moi resistentes. A zona é fantástica. Unha porque sempre temos fondos de pedra e despois que hai uns cambios de nivel moi importantes. De feito, aquí hai un cruceiro que o temos tapado ahora mismo con un faro. Espectadores que queiran visitarnos teñen que achegarse á iglesia de Santa María do Campo. Tamén estamos ocupando o convento das Concepcionistas, onde temos a escena da Anunciación, e logo todo o que é a zona de Herodes, a matanza dos inocentes, na casa de Calvo Sotelo. Unha das novedades deste ano é a nova ubicación do Salón do Trono de Herodes super pensativo, pensando a ver se mata aos inocentes ou non. Aproveitamos bastante as peculiaridades do edificio, vexo bastante rico, non? O Belén significa un atractivo moi importante nestas datas, é un atractivo, sin lugar a dudas, tanto para o comercio como para a hostelería, porque, bueno, algo, un café tomarán, non? Miña netiña que está aquí en Inglaterra, chegaron ayer, e estamos vendo Belén, que é unha cousa moi preciosa. Soy asturiana y la verdad es que estoy muy sorprendida. Hay un montón de detalles, de nuevos pasajes, merece la pena. Nosotros somos de Valladolid, el de este año desde luego es espectacular. Vale la pena visitarlo y pasar un rato aquí seguro, vamos. Todo aquel que queira será ben recibido en Viveiro para ver Viveiro Anteoberce. Vai estar hasta o 14 de xaneiro. Bueno, os esperamos a todos.
temos o Belén, Ata 14 de xaneiro, tempo hai, a verdade que Falta, sí. tempo. Pero bueno, o que sí que imos dicir é que é verdade que neste Nadal, aínda que van seguir actuando, pois por suposto van seguir traendo esos ritmos calurosos que é o que necesitamos. Nós o que traemos pois é un adianto do ambiente de Nadal, da música, das luces, que Claro. por certo, agora que xa mira, xa case de noite, estáse vendo aquí tamén en Viveiro. Pois sí, moitas das vilas galegas, ou todas as vilas galegas, se transforman durante o Nadal con esas luces e tamén, digamos, con nosos sentimentos, coas nosas felicitacións. Tamén. Nos quixemos vivir a transformación de Viveiro polo Nadal. Imos. Viveiro brilla todo o ano e no Nadal aínda máis. O que máis me gusta do Nadal é poñer o árbol e estar ca familia. Salir de marcha e a familia, en fin de ano, claro. Conoce xente, todos están amigables. A mí me gusta que Papá Noel me dé besos. Gústame moito o turrón. A mí o que me gusta é que veña moita xente a Viveiro, porque enchense os locales, hai máis movimento, consume máis a xente, dá alegría. Nosotros vamos che vellas para eso, meu fillo. Somos antiguas de todo, gustanos a Navidad. Que te parece? Parece che ben? Aí xa digo, hai xente que non lle gusta a Navidad, pero a mí encanta. Además, máis solamente por eso, pois unirse ca familia. Os que non están, xa non lles temos que facer, pero bueno, sempre se recorda. Viveiro está bonito todo o ano, sobre todo o que é o casco antigo. Un ano máis facemos decoración das rúas, alfombras vermellas, diante das entradas de cada negocio, e un abeto natural. Os árboles reforéstanse despois cos nenos dos colexios da zona no Monte San Roque, para que os nenos da zona vexan que estos árboles que no Nadal visten as nosas rúas e lle dan vida ás nosas rúas, despois, pasadas estas datas, cobran vida no Monte San Roque, nos nosos montes. Planta debaixo toda de muebles e poñemos todo en Navidad, árboles, objetos de decoración, porque é o momento para facer un pouco de diñeiro que estas fechas son entrañables e a xente gasta un pouquiño máis do normal. Puxemos os escaparates o mellor que se pode, os máis impactante para a xente, co trineo, o árbol. Canto máis especial vexan a decoración, pois a xente tamén se animará máis gancho. Outra banda, dende a Asociación do Centro Comercial Histórico de Viveiro, temos tamén casi 2 kilómetros de fío musical instalados, por toda a vila, con villancicos propios destas datas, e así animamos un poquinho tamén a rúas, musicalmente falando. Encárgome de facer a iluminación toda navideña daqui do Concello. Todas para que teñan o máximo ambiente posible, fagan un ambiente navideño para que a xente veña e se poña a comprar e a gastar cartos, que é o que se trata, é que quede bonito o pueblo. É unha novedade este ano, que é unha rede que puxemos aérea. As luces se encenden a través dunhos relojes que están programados para o encendido e para o apagado. Ás 6 en punto da tarde encenden e despois ás 3 da mañán apagan. Nadal, o único que deixo é que todo vaya ben. Para o 15 de xaneiro. A ver se para Reyes, o regalo de Reyes. O único que pode pedir é salud para a familia. É para min, por suposto. Casi que me toca a lotería, A ver se temos suerte este ano e toca algo. Entón, xuntamos as dúas, a salud e o diñeiro, é todo perfecto. Si, o amor xa por descontado. Ese xa o temos. A todo Viveiro e a toda Galicia. Oita que en Viveiro xa temos todo engalanado, iluminado, pois con ese ambiente de Nadal. Eu creo que onde está Bernardo tamén estará xa, non? Non sei, Bernardo, aquí na Praza Maior prenderon as luces. Onde estás ti?
Por iso, precisamente, agora sí, tal e como dicides, Lucía Juan, volvín pro Belén para mosar a imaxe do Belén iluminado agora que caeu a noite. Efectivamente, imos visitar unha das partes novas, pero antes lembramos que hoxe o Aquí Galicia está a sortear dende Viveiro un lote de viños espumosos Valtea. Por cortesía de Galicia Calidade, unha semana máis, chamando 988-984747. Lembramos 988-984747, 6:21 da tarde, continuamos en directo visitando este Viveiro ante Oberce, recuperado coa axuda do Concello e da Deputación de Lugo. Unha das súas novidades é esta sala na que está Herodes. Hola, Pepe, boas tardes. Boas tardes. Que tal estamos? Moi ben, moi ben. Sodes de aquí, non? No, somos de Ortigueira. De Ortigueira, dixestes este sábado ímos pasar o día a Viveiro, a tarde. Xa viñéramos o ano pasado e dixemos este ano, pois vámoslo ver. Está fermoso, aproveita aí toda esa... Moi ben. Toda a estrutura do edificio. Sí, está moi ben. Para recrear esta estampa. Tanto esta estampa como a do lado de fora está, pero moi ben. Mira, Pepe, eu sei que tes na casa xente que está vendo aquí Galicia agora mesmo, non? Sí. Quen? Pois miña mai, bueno, a familia da miña muller tamén. Como se chama a mamá? Mamá Matilde. Matilde. Tes un fillo que vale un imperio, eh? Está aquí en Viveiro, eh? Non sei onde lle dixo que iba, pero está aquí en Viveiro, podo dar fe que estamos en directo. A miña fillada tamén. Que se chama? A fillada Claudia. Hola, Claudia, que che parece o Belén? Moi bonito. Gustache? Ti tamén eres de Ortigueira, non ou non? Sí. Sí. Mira, que viches todo xa o Belén? Ou quedache algunha parte? Vi todo. E agora onde marchades xa? Agora vamos tomar un cafetiño, cantar un pouco o corpo e de camiño para casa. Ou xa non facedes parada na Praza Maior, que ali está o Aquí Galicia, con música tradicional e de todo. Familia, un placer, taloguiño. Dicíamos que esta é unha das novidades deste ano, pero ano pasado, esta, de Herodes, estaba noutra parte do baixo deste edificio, que é a casa de Calvo Sotelo, ou iso me dixeron, Milita, estou no certo ou non? Sí, estás en el cierto. Esto mismo foi unha casa de Calvo Sotelo, dunha tía de Calvo Sotelo. Que vostede coñeceu? Sí, conocina de pequena, claro que sí. Que agora está aquí. Tiña unha calesa na parte de lo de todo. Tiña unha calesa, viña, andaba por aquí, nela, levarona daqui. Tiña tamén un cabalo moi bonito. Levarona daqui. E levarona para un museo. E dixeronme que estaba no Museo de Madrid. E agora aquí está recreada, Milita, a matanza dos inocentes. Que lle vamos facer? Antes era así, que lle vamos facer? Que lle parece o Belén? Está increíble, non? Moito máis bonito. Cada vez poñeno máis bonito. Que siga medrando ano a ano. Lógico. Milita, bon Nadal, moitísimas grazas. Igualmente. Taloguiño, un placer. Por certo, este baixo deste edificio está xusto na entrada de Viveiro ante Oberce, onde están estes amigos de Burela e de Asturias, moi boas. Que queren mandar saúdos a quen? A todos os pueblos, a todo Burela. Que facedes con esta xente de Burela? Esta gente de Burela son moi buenos amigos, entonces, sí, buenas xente. Pero vos onde vivides? En Grao e en Burela. De aí a amizade, non? Que lles parece o Belén, amigos de Burela? Moi bonito, moi bonito. Eu xa conocía, Ah, sí? Sí. Pero cada ano vai medrando. Claro. Pero pasa que fai muchísimo frío. Pois veña, a quentarse. Onde comeron? En Burela ou en Asturias? En Burela. Comeron ben? Non terán queixas, amigos, non? Moi ben, moi ben. E además é unha maravilla ali como se come. Sí. Bueno, bonito non? Bonito e barato. No, ahora no. Bueno, Vicos Grandes Asturias, moitísimas grazas, Taloguiño, chao. Vou volver a entrar, Juan, agora sí. A imaxe paga pena. Quedo en Viveiro ante Oberce e nun anaquiño volvemos conectar. Parece vos boa idea? Pois Moi boa idea, Bernardo. Claro. Sí, señor. Se falamos Ribadavia terra festeira, pero Viveiro é moi festeira, porque aquí hai unha morea de festas para vivir durante todo o ano. Sí, fora da época do Nadal. Mirade xa como se vive a Semana Santa, pero está tamén o Resurrection Fest, está o Naseiro, está o Mercado Renacentista, que aquí é o centro neurálxico na Praza Maior, ou unha Rapa das Vestas. Tamén. Queres tomar nota? Pois sí, para vir, claro. Pois ímonos de festas por Viveiro. Se falamos de festas no Ayuntamiento de Viveiro, temos que falar da festa da Semana Santa, que está considerada como festa de interés turístico internacional. A Semana Santa de Viveiro, como é tan antigua, ten moito fervor e moita participación. Digamos que é unha Semana Santa
de moito sentimiento. O gancho que ten a nosa Semana Santa é pola antigüedade que ten, e non hai ningún sitio en España que me poden dicir que teñen un encuentro como temos nosotros, que son figuras totalmente articuladas e do siglo XV. Aquí encontramos diante do Bico de Xutas. Isto pertenece á Hermandade do Prendimiento. Estamos falando que en Viveiro temos alrededor de 50 imágenes que salen a procesionar na Semana Santa. O noso patrimonio é moi grande e é fundamental. Na Semana Santa de Viveiro é fundamental a imaxinería que temos. É unha tradición que se vive desde pequeniño. Isto nácese con el. Ves entrar aquí cativos pequenos na Semana Santa que non lle teñen medo aos capuchos ni nada, porque desde pequeniño se vive con el. Entón lévase dentro da sangre e é unha participación masiva do pueblo. Aquí estamos diante dos heraldos da Semana Santa de Viveiro, que é un homenaje aos cofrades, e convidamos a toda a xente que veña a ver a Semana Santa de Viveiro e a participar. O chamar é a Bernardo. Bernardo, onde estás? Como vai? Pois sigo aquí, sigo na contorna da Igrexa Santa María no Campo, coa escena da Anunciación de fondo. Xa vedes, por certo, aproveitáronse os desniveis, como ben dicíamos, víamos nunha reportaxe ao principio do programa. Este faro que vedes agora cubre un cruceiro de pedra que hai durante todo o ano hai un cruceiro, pero agora, para adaptar un poquinho a contorna e a este motivo do Belén, pois aquí estamos. Atrae a xente ata de Ponferrada este Belén Viveiro ante o Berce, a que sí? Hola, hombre, cómo no. Que tal estamos? Bien, bien. Como viñestes ata aquí hoxe? Pues nada, no teníamos así mucho que hacer, descansamos y tal, vinimos a ver aquí a la familia del Barqueiro y de paso, pues oye, nos dijeron del Belén y vinimos a visitar el Belén. Planazo. Sí, sí, muy bien. Comestes ben? Bien, bien, muy bien. Dicíame esta familia antes de conectar, ¿qué nos vas a preguntar? ¿Qué comemos? ¿Qué comemos? ¿Qué comestes? Pues hoy comimos chipirones fritos, entrecot, zamburiñas, pulpo, ¿qué más? Churrasco, de todo. 1 kilo máis para Ponferrada hoxe. O 2. Manda saúdos, que quería saudar a alguén. Hola, a la gente de Ponferrada, a toda mi familia, a los amigos y nada, ahí imagino que lloverá también, igual que aquí. E que veñan a visitar Viveiro. Y que vengan cuando quieran aquí a visitar Viveiro. Que tal polo Barqueiro, miña amiga? Bárbaro. Home, Sabes que non coñezo o Barqueiro. Pois xa podes ir, Xa non me invitan. Invítote eu. Era o Vais que quería abaixo escoitar. Porto, ali estou eu. Invítote. Por que no Porto? Vives en primeira liña de praia? Vivo en primeira liña de praia. Son da high people, tú que te pensas? Non perdades nunca o sentido do humor. Un placer, familia. Graciñas, Cuidado pola estrada, de volta para casa. Zaloguiño. máis, mirade para aquí. Lavadoiro, que seguramente lle traerá moitos recordos a esta xente, non? Ai, Dios mío, moitos, xa teño lavado eu. Sí? Sí. De onde vostede? Como vais de Cedeira? Que terra máis fermosa, Cedeira. Cedeira. San Andrés, da parroquia San Andrés. Que tal estamos? Ben. Estamos ben. Onde vai o amigo? O amigo justo a rapaza. Dicindo que é máis guapa das dúas. Ata o 14 de xaneiro podese visitar este Belén Viveiro ante o Berce. Vostedes o fixeron. Lucía, Juan, tedes ata o 14 de xaneiro. Parece vos boa idea para este Nadal ou non? Parece unha idea fantástica, claro. pero non ímos tardar ni 20 minutiños que estaremos aí arriba xa. Home, por suposto, que estamos aquí ao ladiño. Ainda parece lonxe, pero non está moi lonxe, Bernardo. Temos cerca. Grazas, Bernardo. No, Bernardo está nun xeito así un pouco máis solemne, non? Estará ante o Berce, o mellor. Bernardo, que tal? Efectivamente, Lucía, do baile deixamos para Juan, que ten un escenario aí xeitoso. No. Eu estou precisamente pois na escena que nos faltaba hoxe por amosar deste Viveiro ante o Berce. Estamos no propio nacemento como tal, tiñamos que enseñalo, non? Amiga das Pontes, como se chama vostede? Loli. Loli, que lle pareceu? Visitou o Belén ou non? Xo coñecía desde hai moitos anos desde o seu inicio, pero sí que me gusta cada ano, se poido veño a velo. E os peques gustalles un montón. Sí, gustouche o Belén? Sí. Que máis te gustou? Todo. Ela queda con todo. E como viñestes por pasar o sábado, non? Por pasar o sábado, a dar un paseo. Invita a toda a xente a que visite a Mariña de Lugo. Desde logo que vale a pena visitala. É preciosa, cada rincón da Mariña é distinto e cada rincón dache vida. Dache vida. Como marchades? Agora, en coche, en tren? En coche. Foi un sábado distinto. Con quen estás? Meus netos. Como netos? Sí, os meus netos. Eres o unha meu boa... marido que está por aí. Eres unha boa yeye, bastante nova. Engaño. Engañas. Tes máis dos que aparentan ou que? Eu creo que sí. Bueno, que lle pedimos a este Nadal, Loli? Felicidade,
Paz, ante todo paz. E despois o que aparezca por aí. E? O que aparezca por aí. Aparece porque se sabó. Sí. Veña, un bico grande pras Pontes. Graciñas, chicos, moi amables, Loli, un placer. Agora sí, Lucía, Juan, 14 de xaneiro, Viveiro ante o Berce, case un centenar de figuras a tamaño real, un dos beléns máis espectaculares de Galicia. Podemos dar feno aquí Galicia, que estivemos amosando durante toda a tarde. Hai que visitalo. Sí, señor, razón tes, Bernardo. Eso, e tempo Mil queda, grazas. así que aínda hai opcións para vir a Viveiro, a mellor es profeso a ver o Belén, ese Belén xigante.